80 voluntarios participaron esta mañá nunha xornada de limpeza de refugallos nos illotes de Areoso e Pedroso, preto da Illa de Arousa. É unha iniciativa promovida polo proxecto Plancton, que xa permitiu retirar 150 toneladas de lixo dos fondos mariños e areais galegos. Unha frota de 18 embarcacións parte da Illa de Arousa cunha misión, a recollida de lixo nos illotes de Areoso e Pedregoso. Que aquí traballa moito a corriente, entonces acumulan algunhas zonas, pero o que é triste é que se siga vendo, cando se sacou o tema das pajitas de plástico tal, volve a haber outra vez pajitas, volve a haber residuos de, redes, moitos aparellos que se deixan, trasmallos que quedan aí, que dificultan bastante a navegación. A bordo, 80 voluntarios, entre eles 41 mergulladores. Xosé Guillermo é un dos submarinistas que colaboran na limpeza dos fondos mariños. Ahora saqué unha lata totalmente oxidada, grande, trasmallo, aí en esa red tamén hai unha zapatilla, y por ahora es eso, porque acabo de empezar, pero al encontrar eso ya tengo aí para las 2 horas. Por terra, outro grupo de voluntarios recolle o lixo acumulado no areal e nas rochas do illote, restos de aparellos, rodas, latas e, sobre todo, moitas botellas de plástico acumuladas durante anos. Ves, mostrase o plástico, se está o plástico requeimado. A limpeza de hoxe é a novena que se fai nos illotes de Pedregoso e Areoso dentro do proxecto Plancton dende o ano 2021. Sobre todo Pedregoso hai moito tema de envases de plástico, porque a illa fai como unha parada, entón todo o que ven vai voando e chega aquí, está metida un mogollón de envases todo por esa vegetación. Ainda acabamos de chegar, o día non nos acompaña nada, pero hai moitísimo que sacar. Este proxecto medioambiental permitiu retirar xa máis de 150 toneladas de lixo dos fondos mariños e areais de toda Galicia.